A conselleira indicou hoxe que o seu departamento disporá dun total de 583 millóns de euros, o que supón a contracción do gasto dun 7%, acadando unha xuste abaixa de 44 millóns de euros. Aínda que incidiu que esta baixa non impedirá atender a liñas fundamentais. Temos a plasmación dun orzamento que reflicte a aposta da Xunta de Galicia polo sector primario, que esta consellería sexa a de maior volume orzamentario, logo das tres eminentemente sociais, vai nesa liña e así debe ser. Contamos cun orzamento de 583 millóns de euros que se dispón como elemento de transición e que afonda no realismo por partida dobre, contando con axustes de programación dos fondos europeos e recollendo as demandas dos sectores productivos. Traballaremos logo de asegurar e blindar os aspectos de carácter social e ambiental na procura dun plus de competitividade para o noso tecido agropecuario forestal e marítimo pesqueiro, pola vía de afondar no estímulo das capacidades productivas, na mellora da comercialización e na orientación decidida cara á internacionalización. A conselleira avanzou algunhas das liñas a seguir pola consellería este ano. 96 millóns de euros e un aumento do 12% para desenvolver accións preventivas e infraestructuras forestais. Por esta aposta, ten tres vías, que son a valorización productiva multifuncional do monte, na que destacará o apoio aos, aos traballos silvícolas aos que destinaremos 6,6 millóns de euros e a diversificación da produción no que o fomento da plantación de castañeros de frutos acadará os 1,5 millóns de euros. Pero estos esforzos tamén se verán en cuestións complementarias, como o importante aumento dun 570% dos recursos que achegamos á mellora dos sistemas silvopastorís e mesmo no apoio á apicultura, que verán incrementados os seus fondos nun 339%. A valorización comercial dos produtos do monte, para o que apostamos por incrementar nun 33% Os fondos destinados a mellorar a comercialización dos produtos forestais, que tamén verán fortemente apoiada a súa diversificación ao destinar un, 700, un 715% máis de fondos a tal cometido. Pero isto só se pode facer se hai empresas fortes que tiren da produción e da súa comercialización polo que, conscientes desto, incrementamos os fondos nun 140% e acadamos os 1,2 millóns de euros para a creación de empresas neste eido, acadando os 4,15 millóns de euros as partidas destinadas ás firmas de explotación forestal e transformado dos produtos madereiros. A valorización da calidade dos produtos xurdidos do monte, no que o importante esforzo dedicado á silvicultura se verá acompañado dunha suba dun 6% nas accións de loita contra pragas e enfermedades forestais nun 39,3% no plan de mellora forestal, sumando ambos objetivos 1,4 millóns de euros. En canto a loita contra o lume, Rosa Quintana destacou que o seu departamento chegará a 8 millóns de euros aos concellos para que desenvolvan labores de prevención e engadiu que se destinarán case 2 millóns de euros á mellora dos equipos de comunicación.